seguimos indo un pouquiño hacia atrás no tempo. Habíamos empezado polo final, que era o cine sonoro, e vamos directamente ao cine mudo, pero da maneira como se facía fai 100 anos. Unha película se proxecta e directamente sobre o escenario se fai a música un pouquiño acorde ou sincronizado coa imaxe. Daquelas, anos 20, máis ou menos anos 1910, non era posible ter xuntas as dúas cousas, o son máis a imaxe. Entón, bueno, vamos a aventurarnos a intentar facelo desa maneira. Vai ser unha película de Charles Chaplin que se titula The Pawn Shop, que ven sendo a tenda de préstamos, o lugar de fianzas, e a música está feita por un vianxeiro, un compositor moi xoven, de moitísimo talento, e quizá no ámbito internacional é o compositor máis coñecido de música de banda que temos en Galicia, que é Antón Alcalde. El fixo a película para esta cortometraxe para ser interpretada en directo, con banda, e además foi un encargo aquí para a Banda Municipal de Santiago no ano 2012. A película é de 1916, entonces eso, estamos máis dun século despois recreando nese ambiente. Sen máis, agardamos que disfruten e vamos con The Pawn Shop.
Thank you.